O sector do bou de Rianxo pide cambios na regulación da pesca. O patrón maior denuncia a falta de avances no horario de traballo e no aproveitamento da pesca accidental, nun momento no que cada vez hai menos peixe na ría. A frota do bou de Rianxo amosa a súa preocupación pola situación actual da pesqueira e pola falta de avances na regulación. Así o explicou o patrón maior, que en fai uns meses tivo reunión coa Dirección Xeral de Pesca na que se abordaron cuestións como a pesca accidental, o horario de traballo e a comercialización da vieira. Falamos de varias cousas co director xeral, co ex-director xeral, que agora xa non é, Cándido. Falamos o tema de vieiras, de pesca accidental da vieira, falamos do aumento do horario. No caso do horario, o sector non pide traballar máis tempo, senón adaptalo á realidade da frota para compensar o tempo perdido nas manobras previas á pesca. Non é aumento en sí, sería, queríamos que nos deixaran traballar ás 7 e acabar media hora máis tarde. Por cal era o motivo? O motivo non é que queiramos traballar máis tempo. O motivo é que nós, a flota de Rianxo, entre que ven para aquí a puerta, ven escollendo, ven todo, perde unha hora, hora e pico, hora e media, pérdida de ruta, escollendo. Esa hora e pico, queras ou non, é moito tempo de traballo. O que queríamos é intentar recuperar. A proposta limitábase a faenar de puntas para dentro, evitando conflitos con outras artes. Pedimos o aumento de horario de puntas para dentro, non pedíamos de puntas para fora, porque sabemos que de puntas para fora hai outras artes e non queríamos intentar que houbera conflito con outras artes. Sempre pedimos de puntas para dentro porque non hai outra actividade dentro. 2 meses despois, a situación segue sen cambios. Tamén se pechou a porta á comercialización da vieira capturada accidentalmente. Non, a situación sigue igual, como estaba. Na vieira deixaronnos que non, porque é unha especie que está regulada, é máis polo tema que dá de toxinas, ten que estar moi ben regulada, e son empresas autorizadas son as que visteran. Dende o sector creen que podería estudarse unha solución, sempre a través de empresas autorizadas. Eu penso que, estando ben a vieira, eu penso que non habría problema ningún en que se pudera vender. Sempre vender, pero ás empresas autorizadas. Refiérome, non ao público nin aos pescantinos. Debería de ser a empresas autorizadas a poder evisterala e todo, poñela no mercado en óptimas condicións. Dixéronnos que non por eses motivos, eu penso que iso había que estudialo, porque é un complemento máis ao bou que si podería dar. Un complemento necesario, segundo o patrón maior, ante a caída doutras especies na ría. Como está a día de hoxe o tema da pesquería, porque estamos vendo que o peixe cada vez é menos dentro da ría, e o que nos está dando a vida é a volandeira. O sector do bou en Rianxo reclama así cambios que lles permitan manter a actividade nun contexto cada vez máis complicado para a pesca tradicional na ría.